Nós queremos que o galego volva a reinar, volva a ter presenza extendida e capilar na terra onde naceu. É evidente que o goberno galego fai unha política lingüística de claro retroceso cando o seu orzamento para a política lingüística, para a Secretaría Xeral de Política Lingüística, pasou a ser de 7 millóns a 1 millón. Para que un dereito real exista, debe existir a garantía, o deber das institucións públicas e o principio garantista de que ese dereito pode ser exercido en todos os ámbitos. Un ano máis, os galegos non podemos ver nas salas de cine as grandes películas da estrea na nosa lingua. E un ano máis, nin Papá Noel nin os Reis Magos poderán regalar películas de debuxos animados aos nenos galegos na súa lingua. Esperamos que aínda esteamos a tempo de cambiar esta situación e que no futuro non teñamos que seguir laiándonos por este motivo. E, en Apradoga, pensamos que este protocolo que hoxe se presenta pode servir de axuda, e máis, que pode ser fundamental. Nun ambiente absolutamente globalizado como hoxe e onde o inglés está sendo utilizado como un auxiliar directo da lingua oficial do Estado, pois naturalmente declaramos que non temos a menor vontade de suicidio, mas tamén non temos a menor vontade de aceitarnos resignadamente a subordinación. E así o proclamamos e así o daremos a coñecer.